máis tempo e depois día un pouquinho todo fora. Queren comenzar outra vez? Sí, pode ser? Vamos comenzar. Espera un momentinho. Este introducción. 5, 6, 7, agora. De lunes, martes, de mércores 3, xoves, de venres, de sábado 6, e 1, 2, 3, e 1, 2, 3, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, la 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 la. De lunes, martes, de mércores 3, xoves, de venres, de sábado 6, e 1, 2, 3, e 1, 2, 3, e 1, 2, 3, 4, 5, 6, la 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 la. Vale, muito ben. Cal era a primeira? Tiñamos que unha elipse. Tamén, corpos celestes. Tamén, así, dúas rodas, podían ser, unha roda dentro de outra, non é?